Había ganas en Campelo de volver probar as ameixas. A festa regresou á localidade poiense logo do parón da pandemia. Na carpa da Praza da Granxa deronse cita nesta fin de semana centos e centos de persoas desexosas de gozar dun dos sabores máis característicos da ría de Pontevedra. Sí, disfrutando mucho, sí. Hay que probar de todo, que ya lo echábamos de menos. La primera vez que estoy aquí en España comiendo almejas. Pollo temos o mellor de todo. Con todo, esta 34ª edición da Festa da Ameixa veu marcada pola incertidume. A presenza de toxina na ría obrigou os mariscadores a traballar contra o reloxo. Con parte da ría aínda pechada, en apenas unhas horas foron quen de recoller os 500 kilos de produto que puxeron na mesa. Foi unha sorte que poderan que se levantara a toxina durante estes días, e a cofradía vai soportar, vai traballar para poder ter a ameixa suficiente para os dous días de festa. E a resposta do público foi inmellorable. Por Campelo pasaron entre o venres e o domingo centos de persoas que puideron gozar dos distintos pratos a prezos xeitosos. Se ve que a xente tiña moitas ganas de voltar a esta festa da mesa, porque estamos vendo que no arranque da mesma pois hai moitísima xente, e xa se ve solo nas colas para coller os tickets de compra, senón tamén nas mesas, como estamos vendo que están xa empezando a encherse. O evento, como sempre, serviu tamén de homenaxe aos traballadores do mar, en concreto ás mariscadoras e mariscadores xubilados entre o 2019 e 2021. Algunhas delas contábannos que nesta zona o oficio vaise transmitindo de xeración en xeración. Cando empezou o mar, miña bisabuela, que xa morreu con 103 anos, miña abuela, con 103, miña nai, que ten 87, e miñas tías, e pois quedei eu, e agora están os meus fillos. E como non, tamén a parte festiva entre os convidados, o músico local Nelson Quinteiro. Pois moi ben, a verdade é que é moi dinámica, a xente moi emocionada, moita xente, e creo que saliu todo moi bonito. Vides Novas ou Orquestra Los Players foron outros dos convidados a unha festa que de novo volve deixar moi bo sabor de boca no concello de Poio.